Twimbro é un proxecto que ten como obxectivo global o deseño, desenvolvemento e integración dunha arquitectura software innovadora de control e xestión de granxas avícolas baseada en xemelgos dixitais e aplicable á cría de polos de engorde. Compónse dunha granxa física no espazo real, unha representación digital desa granxa no espazo virtual e a sincronización entre o espazo virtual e o real para transferir datos e información mediante tecnoloxías do Internet das Cousas. O xemelgo digital sobre o que se traballa está baseado nunha arquitectura de información habilitadora composta de tecnoloxías de intelixencia artificial, aprendizaxe automática, captura e transformación eficiente de datos masivos, simulación e sistemas de apoio á toma de decisións. O proxecto está agora na súa fase final e o equipo de Twimbro prepárase para levar a cabo probas piloto en granxas avícolas de I+D agroalimentaria, líder en I+D para a industria agroalimentaria. A ferramenta deseñada, comentan dende o proxecto, busca mellorar tanto a produtividade como o benestar animal, ou facilitar intervencións remotas e unha toma de decisións con maior información. O proxecto ten unha axuda da convocatoria de colaboración público-privada do Programa Estatal para impulsar a investigación científico-técnica e a súa transferencia e o Subprograma Estatal de Transferencia de Coñecemento, dentro do Plan Estatal de Investigación Científica, Técnica e de Innovación 21-23 do Ministerio de Ciencia e Innovación, e no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, contando con fondos FEDER da Unión Europea.